abandono, a fuxida de xente nova por falta de oportunidades, pois esas son as prioridades que nós consideramos que ten que estar por diante das persoas, o empleo e a solidariedade. Bueno, novamente celebramos un 1º de maio nunha coyuntura económica moi mala, moi grave. A semana pasada salían os datos da EPA e, desde logo, os datos que aproxaban nos poñen en nos peores momentos da crise desde fai 2 anos, con un desemprego neste momento en Ourense de máis de 32.000 desempregados e desempregadas. Este 1º de maio, ten que ser outra manifestación, outra movilización reivindicativa para decir que xa está ben, que xa basta, que non nos poden enganar ahora con toda esta campaña electoral que se ven este ano de tantas citas electorales, que non é verdad que estemos a sair da crise, ni moitísimo menos que a economía vaya mellorando. A realidade é a que é, solamente hai que mirar pois aos nosos cidadáns, aos nosos veciños de Ourense, da provincia de Ourense, de fora de Ourense tamén, que o están a pasar, pero realmente mal. Estamos nun momento de emerxencia social, onde moitas persoas incluso teñen que ir aos comedores sociales. Desde logo, indecente que nos intenten, como decía antes, enganar con esas mellorías que creen que nos creemos da economía, de saída da crise. Como decía antes, a realidade é a que manda o que. Por outra banda, tamén temos que decir que hoxe vamos a empezar a manifestación dunha maneira distinta a como empezamos todos os 1º de maio, en protesta por esa lei mordaza que intenta coartar as libertades dos ciudadanos, das ciudadanas, incluso da prensa, como estábamos escoitando estes días, non? Esa represión de intentar reprimir a información, de intentar que, justamente por esas mentiras que contan, de que os ciudadanos e as ciudadanas non se enteren do que está a acontecer, pois ten levado, pois, como decía antes, a esa lei mordaza, a coartar a información dos medios de comunicación, e incluso un día como hoxe, 1º de maio, un día reivindicativo da clase traballadora, aos compañeiros de Teruel, a subdelegación do goberno tenlle prohibida a manifestación, porque supostamente o lema que dice así non saímos da crise interfire na campaña electoral. Nós, dende logo, non nos vamos a calar. Un novo 1º de maio estamos na rúa coa movilización e non vamos a consentir, evidentemente, nin que nos calen, nin que nos calarán. Vai a realmente. É realmente escandaloso neste momento a situación que os traballadores e traballadoras estamos soportando por uma política que se está aplicando no Partido Popular, que é totalmente agresiva contra os intereses da clase traballadora e que ten sumido a esta provincia de Ourense nunha situación realmente moi grave, nunha situación, un panorama realmente desolador. Por lo tanto, ese vai ser a nosa reivindicación fundamental en este día e tratar de clarificar diante de todos os cidadáns que aquí está se mentindo cando se fala de recuperación económica, cando se fala de recuperación de emprego, cando se fala de creación de emprego. Creemos que todo se debe a que están en este momento os políticos en plena campaña electoral e están as organizacións que están en este momento no goberno, o Partido Popular, utilizando dunha forma totalmente, diría, noxenta, unos datos que desde logo son indiscutibles. Son datos oficiais e demostran que a situación é de especial gravidade e de especial emerxencia para a provincia de Ourense, e en este sentido a nosa manifestación de hoxe